Prior, presidente da Diputación, demais autoridades, asociacións de mulleres, amigas e amigos, eu voume estender un pouquiño máis, porque aparte de agradecervos como todos os anos, tanto a Diputación como a vos, o podernos xuntar nun día como hoxe, quixera facer algunhas das reflexións que son as que lle dan razón de vida a FADEMUR. Estamos a cumprir 20 anos de poñer en marcha un proxecto ilusionante que foi empezar a aglutinar as mulleres nas distintas asociacións que hoxe forman parte de FADEMUR. E facíamolo ca idea de visibilizar o papel que xoga a muller no mundo rural, pero ao mesmo tempo ca intención de que esas asociacións, que esa federación servira para corrixir e reivindicar melloras sustanciales na visibilidade e tamén nos direitos que como ciudadanos do rural reclamamos un día así e outro tamén. Cando falamos do rural estamos falando do 90% de Galicia. Cando falamos do rural falamos de agricultura, de ganadería e de forestal. Non existe rural sin agricultores e sin gandeiros. E hoxe en día temos o problema de que dos principales elementos a resolver siguen sendo a incorporación de xente ao medio rural, sigue sendo a edad avanzada dos titulares de explotación, sigue sendo a falta de base territorial para ter explotacións viables. Vivir no rural non pode ser un acto de fe. Vivir no rural non pode ser asumir condicións de ciudadanos de segunda. Por lo tanto, vivir no rural temos que ter elementos de ingresos económicos dignos, pero tamén direitos de ciudadanos que nos permitan poder vivir cunha educación, cunha sanidade, cunha conectividade digital que nos permita poder desarrollar os nosos traballos desde o mundo rural. E o primeiro que temos que conseguir é que os ingresos que nos permitan vivir no rural sean dignos. Galicia ten elementos tremendamente positivos para poder vivir dignamente no medio rural. Temos a mitad dos gandeiros de España, temos máis do 42% da produción de leite de España, e, sin embargo, seguimos convivindo cunha lacra que o leite galego, pese a ser de mellor calidad, segundo o Laboratorio Interprofesional, ten que asumir por plaga divina cobrar de media 4 céntimos menos que o leite de calquera outra comunidade. Teremos direito a exixirlle aos nosos representantes políticos, de exixirlle á industria, de exixirlle á transformación, que os gandeiros galegos teñen que ter como mínimo un precio medio igual que o do resto de España. Temos unha carne de calidad que nos permite ser reconocida no conxunto de España, e vemos un día tras outro que o que mellor vive do sector da carne siguen sendo os tratantes cuya aportación é transportar un becerro de calidad dunha explotación a un matadeiro. Seguimos tendo unha horta de calidad, diferenciada, pero que a mitad do beneficio que paga o consumidor se quedan en márgenes abusivos do 600, do 700%, sin que aporten nada a ese tomate ou esa lechuga que recollen na explotación e que poñen o consumidor na plaza. Temos, por lo tanto, unha oportunidade grande porque temos os recursos naturales que nos permitan poder ter ingresos dignos de que ese non sea o elemento para que sigan cerrando explotacións, para que sigan cerrando aldeas, para que teñamos máis de 500.000 casas abandonadas no medio rural. Hoxe está de moda falar do problema da vivienda en España. E vemos que as 8 ou 9 cidades principales, como Barcelona, Madrid, Valencia, Sevilla, teñen un problema importante de falta de vivienda por seus ciudadanos. Porque cada ano se incorpora un número importante de personas a esas cidades. Se analizamos o por qué van ali,
non é porque ali os pisos sean máis bonitos ou as casas máis baratas. Van ali buscando unha oportunidade de traballo que leva implícito ter unha vivienda onde vivir. O día de hoxe, a conectividade digital, as posibilidades de empleo no rural teñen que ser probablemente unha oportunidade para que sea máis fácil poñer a disposición de toda esa xente que queira traballar e vivir no rural moitas desas casas e non seguir presionando no mesmo sitio. O rural non é un problema, o rural é unha oportunidade. Pero os que vivimos no rural e os máis dinámicos do rural, que son desas mulleres rurales, temos que exixir que iso que lle aportamos á sociedade ten que revertir no noso beneficio. Hoxe sigue sendo, igual que fai anos, necesario comer 3 veces ao día. Hoxe, igual que está de moda o loitar por un medio ambiente e unha agricultura sostenible, temos que reivindicar ante a sociedade que os primeiros comprometidos co medio ambiente somos os que vivimos todos os días no rural. E, polo tanto, temos que ser tamén conscientes para exixir que o que producimos revirta na calidade de vida do rural. Estamos para instalar nos próximos meses máis de 4 centrales nucleares en Galicia a través da enerxía eólica. Estamos en condicións de exixir que esa enerxía eólica ten cabida no noso territorio. Ten que ser compatible con que non invada a superficie agraria útil que necesitamos os agricultores e gandeiros. Galicia apenas dispón do 30% de superficie agraria útil, frente a unha media nacional en España de máis do 50%. Polo tanto, non lle podemos quitar terra a quen vive e traballa na agricultura, pero temos máis do 60% do territorio dedicado a monte, moito del improductivo, moito del útil para poder instalar esos parques eólicos, sin que destorbe a convivencia dos veciños nin a viabilidade desas explotacións. Pero temos que lograr que ese aporte económico que fan non só redunde naquel que lles propian o terreno para poñer un parque eólico, senón na propia comunidade de veciños, nos propios proxectos agrarios que estamos. Temos que loitar porque eso sea unha realidade nos próximos tempos. Eu creo que hoxe é un día tamén para que seades conscientes que despois de 20 anos fixestes desde Fademur un traballo moi importante, que é lograr cambiar unha inercia no funcionamento habitual das administraciones. Hoxe é posible loitar para que as mulleres teñan unha titularidade compartida. Hoxe é posible presumir de que por primeira vez na historia, nestes últimos 50 anos, a política agraria común tuvera en conta o problema de género. Por primeira vez os planes de incorporación de xóvenes á agricultura e á ganadería casi se duplican se quen a solicita é unha muller que é o titular das súas explotacións. Logramos moitas cousas, pero temos que seguir loitando nesa batalla. Queremos que sea posible vivir dignamente do noso traballo, queremos que as mulleres e os homes do rural teñamos servicios como os das cidades e temos que convencer aos gobernos para que apostar polo rural non é caro inda que señamos menos personas, que apostar polo rural é apostar por un modelo de produción de alimentos de calidade sostenible, que apostar polo rural é apostar por xestionar o territorio e que non nos xestionen os lumos ou a fauna salvaxe. Para esa construción é imprescindible a vosa colaboración e eu quero nese sentido agradecerlle a persoas que levan traballando no día a día para que Fademur sea a principal organización de mulleres rurales de Galicia e temos que asumir conxuntamente ca organización como Unións Agrarias que Fademur este presente nos 315 concellos nos próximos meses. Anímovos a seguir traballando, agradezcomos a todos, en primer lugar a anfitriona presidenta da Asociación de Mulleres Rurales Ángeles, pero a todas as compañeiras como Verónica, como Ana, como Sheila, como Sofía, que fixeron posible que en Unións Agrarias estemos tremendamente orgullosos
desta Federación de Mulleres Rurales que codo con codo por facemos que seamos, desde Unión Sanarias e FADEMUR, a principal organización deste país. Gracias pola invitación e anímos a seguir traballando. Moitas gracias.